Corren para gañarlle o cancro. É a segunda carreira solidaria da Asociación Somos Unidos polo Cancro, que se celebrou en Outeiro de Rei. Coa recadación axudarase na posta en marcha dunha valiosa iniciativa de apoio ás familias de doentes de cancro. De apertura dunha casa para, bueno, unha casa solidaria para que poda ser compartida por varias familias, cubrir necesidades de xente que non é de Lugo capital o mellor, e que ven dun pobo ou tal, e que necesita, pois, eso, ter facilidades para quedarse, para lavar a roupa, para, bueno, entón vamos a abrir un piso compartido. Bueno, contamos facelo a mediados de julio. Na carreira participaron nenos e grandes, en total, máis de 200 persoas. Para algúns, correr é unha terapia. Cando non corro, porque estou bastante baixo pola quimio, pois vou con unha cámara de fotos a facer de fotos aos compañeros, e intento alejarme un pouco da enfermedade e loitar, tirar para diante. Os máis móveos o desexo de axudar. Fago un bon balance, salimos bastante ben para colaborar con esta asociación dos enfermos do cáncer. Intentaremos seguir axudando. Porque penso que é unha boa causa. Me gusta o deporte, e gustame correr moito, porque é unha boa causa para participar. Mesmo se aproveita para ensinar valores solidarios aos fillos, como Mateo, de 13 meses, que foi un dos participantes máis noviño. O importante é que participe e que disfruten, bueno, que disfrutemos todos. En realidade, é que nisiquera me convence iso de chamarlle competición a isto, sobre todo cando é para nenos, non? O importante é que a min o que máis me atrae é a palabra solidaria, o de carreira solidaria. A carreira tamén valeu de excusa para xuntarse e gozar da fermosa paisaxe de Santa Isabel. A correr, porque vienen mis amigas. Fue chuli, pero non foi complicada. Foi unha fermosa mañá de xullo na que todos gañaron, porque esta carreira converteuse nun encontro festivo a beira do Miño.